Pois, moi boa tarde, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe aquí. Feliz ano, ainda se podemos estar, polo menos durante todo o mes de xaneiro nos podemos celebrar con feliz ano. Temos ademais un agasallo, por ser esta primeira actividade que facemos do 2018. Temos aí un calendario que logo podedes levar, que fixo a Asociación de Veciñal da Agra. É un calendario sobre a memoria, que creo que tamén, ao fin e ao cabo, hoxe falaremos moito disto, da memoria, neste caso, botar a mirada sobre todas esas persoas que foron represaliadas, asasinadas, botadas no seu traballo, confinadas na súa casa, metidas no cárcel, de calquer xeito perseguidas, simplemente por ser demócratas, socialistas unhas, nacionalistas outras, comunistas outras, demócratas todas elas. Por lo tanto, de todos eses valores, todos os que creemos nos valores cívicos da democracia, creo que é un almanaque fermosísimo que fixemos. Temos aí moitísimos exemplares. Hoxe está aquí Ramón, non sei se queres comentar algo máis deste traballo, un dos compañeiros da Asociación da Agra. En principio que é algo que é valioso para ter para a nosa memoria e además que nos sirve tamén para ir controlando esa mesmo. Sí, tamén para esa memoria, para a memoria. Entón, ese agasallo por achegarse hoxe aquí o primeiro día. E comenzamos o ano con Laura Rei Pasandín, As mans da terra. Quizás moitos de vós formades parte desa xeración que cando limos aquelo de Eu son Balbín, un rapaz de aldea, como a quen di, un ninguén e ademais pobre, puxéronsenos os pelos de punta. E iso que non falaba, os que temos 50 e moitos, non falaba exactamente da nosa época, de unha época que mirábamos cara atrás, pero sabíamos de toda unha memoria e toda unha historia que había que contar aí ligado ao rural. Logo, habimos nos grandes escritores europeos, o caso de John Berger e Porcaterra, como volve outra vez sobre a dureza do mundo do labrego, pero tamén de toda esa dignidade e de todo iso. E, de alguna maneira, de todo iso, e agora virá a Laura e dirá, non, exactamente, de todo iso bebe As mans da terra. Eu, nestas cousas, prefiero ser clara e franca. Le dixen a Laura se quería vir a presentar o seu libro, eu non o lera, só ir a falar del, entón trouxome o libro. Lin o libro, para iso, e xa souben que agasallarlle a miña nai. Ten 90 anos, viveu sempre no rural galego e agora, desde hai 45 anos, está en Cataluña. Isto debe ser bellezo. Ben, e de verdade, para ela sí que se recoñece aquí, non sabes? As mulleres fortes, as mulleres que souberon moi pronto que había que educar as fillas e que se un non tiña cartos para mandar á universidade ou para mandar a facer bacharelato ás fillas e os fillos, era millor as fillas, decía miña nai, porque un fillo sempre atopará traballo en calquera lugar, pero as mulleres, se non teñen formación, só lle toca traballar para outros mal pagadas, tal. Por lo tanto, diso é do que conta As mans da terra, non? Ese libro que é unha homenaxe ás mulleres do rural, ás mulleres fortes, as que romperon, as que agora, moito tempo despois, vemos que tamén iso era ese feminismo nese sentido de se libre, fórmate, non permitas vivir unha vida tan complicada e tan dura como a que eu vivín, defende sempre os teus dereitos e defendeos tamén fronte a quen ten privilexios en ocasións. Sabemos tamén as mulleres que vimos de ambientes de familias moi humildes. É certo que a situación das mulleres e dos homes non era igual, por tanto, eses privilexios tamén era con outros tan pobres como a nós, tan humildes como a nós, pero que non eran muller, porque ser muller, ser do rural, ser pobre, parece que o tiñas todo en riba de ti. Entón, este é o homenaxe, por tanto, graciñas, digoche de verdade, ela sentiuse moi
bueno, moi emocionada, moito máis do que agora o fixen eu aquí, porque era lembrándome como ela o contaba. Eu xa mo suponía, porque é o que digo, non é ese Balbino de Neira Vilas que todos sabemos desa vida, pero que parece como máis lonxano, pero aquí é as mulleres que souberon, que transmitiron saberes, que defenderon, que loitaron, que nunca se acobardaron, que certo, en moitas ocasións non dixeron aquilo de fala baixo, non protesta, non digas tal, nas épocas da dictadura, porque deso tamén sabemos aquí, e tamén de algún xeito, que ahora non éramos conscientes, pero nos estaban protexendo a nós. Así que, moitísimas grazas, Laura, por escribir este libro, moitísimas grazas por deixarlo aquel día e por ter ese agasallo tan especial. Benvida, Alexandra Bóveda, estás na túa casa e tal. Bueno, moitas grazas, creo que María fixo moi claro que eu quería conseguir, non quería só falar da vida das miñas aboas, senón intentar que se sentiran reflexadas toda unha xeración de mulleres que viviron no rural nesa época e que todas se sentiran un pouco cando se leran que era parte da súa historia. Bueno, neste libro eu falo, bueno, leo porque senón dispersome moito, como me coñezo, pois traio sempre un pouquiño escrito. Neste libro falo da muller ao longo de todo un ciclo vital, do rural, da opresión e o fascismo, da violencia, tamén da pouca contemplada na literatura, da violencia obstétrica, da diversidade funcional, da diversidade sexual, das nais e das ogras, esa figura de muller tan despreciada e caricaturizada das ogras que non son seres despiadados que esta sociedade debuxa co tío, como case todos os papéis que desempeñamos as mulleres nesta sociedade. Falo da infancia, mas tamén falo da amizade como esa forza, esa tremenda forza que aglutina o poder da xente unida polo afecto. É doado imaginar todo o que acadamos grazas a unirnos, a xuntarnos e a construirnos. Algo moi necesario hoxe nunha sociedade elitista e altamente competitiva. Parece que hai unha orde cultural que nos obligara a competir entre nós, que se procura manter a desunión. Temos presuicios que soen como mantras que nos falan das amizades, que nos din, convertendo en mentira, unha afirmación xa manida, que a amizade entre mulleres non existe. Basta googlear amizade entre mulleres nese medio hexemónico para topar. Non existe consello adecuado se vende outra muller. Isto é verídico, buscado un libro. Todo é froito da envexa. Non existen amigas de verdade. Que non sentiu isto algunha vez? A rivalidade entre mulleres, a competencia é unha estrutura cultural xa moi entramada, coa que medramos. Escoitamos isto en mil ocasións, reproducimos estas frases como se dunha realidade verídica se tratara, reproducindo estes estereotipos, esa violencia simbólica que xa temos normalizada. Cantas veces nos entornos laborais escoitamos o peor no traballo é traballar con mulleres, e 1000 veces mellor ter compañeiros homes. Cando despois de anos rodeada de mulleres na ensinanza, de feito agora estou traballando só con mulleres, e debo decir que a maioría, ou absolutamente a maioría das veces, non me atopei con boas compañeiras, senón extraordinarias. Destruir un pouquinho ese estereotipo que vamos arrastrando sobre a muller e a amizade entre mulleres, e agradecerle a todas as minhas amigas que están aquí presentes e compañeiras que me demostren cada día que isto é unha mentira. Que a realidade dinos que a amizade entre mulleres claro que é posible. A amizade nútrenos no fío do cotidiano e claro que nos permite loitar de maneira incansable pola nosa liberdade. A amizade é unha forza construtiva que nos mostra un camiño que nos une e nos fai medrar. Foron as que nos precederon, as que nos deixaron este legado, as que nos ensinaron o poder, valor e forza da amizade. Esas mulleres que coidaron, carrolan, que traballan, estudian, sosteñen, colaboran, militan e construíron un camiño na unidade de compartir que fortalece e nos lembran que non estamos soas, que estamos xuntas construindo e a vez reconstruíndonos e que xuntas somos mellores. Bueno, eu teño a fortuna de contar con amigas que me acompañan no camiño, que son un tesoro que me fan medrar, rir, me secan as vaguas. Grazas por ser, grazas por estar. E entre elas atópase Natalia Navaja, que convidei hoxe a vir comigo e que me vai axudar cunha lingua que ela fala e que permite a moitas persoas ter conversas infinitas, comunicarse e compartir.
E nós os galegos, que coñecemos a importancia de ter unha lingua propia, sabemos a importancia que ten ter unha lingua que fale de nós. Bueno, vamos a recitar un poema que se chama Sen título, de Lucía Aldao, deste libriño que se chama Machismos de Micronada, coordinado por Fiadeiras. E di así: que as túas mans habían ser os teus ollos, é algo que sabe a terra bastante mellor que a min, que foi con elas con que criaches fillas e cortaches leña. Pequena haiku que concentras a verdade sobre as estacións, sobre o día a día que protagonizas inmensa. Non hai imaxe que te conteña. O tesouro da túa memoria salvarános da fame sempre. E non saber de ti será morrer un pouco, ignorar que detiveches o inverno a golpe de lareira, 100.000 ferrados de sabas que lavaches e de bocas as que deches calma, e ladraches, e sorriches, e non posaches para esta foto, simplemente viviches. Creo que este poema da maravillosa poeta Lucía Aldao resume perfectamente o que eu quería facer no libro, o que eu quería contar. Se queredes comentar alguna cousa, facerme algunha pregunta, se non, podo compartir o prólogo, que é o que vai agora ca segunda edición. Un momento de preguntar. Dúas grazas. Unha a Laura por situarnos nunha literatura que parece ser xa non estaba e que ten que estar. Mil grazas. E mil grazas tamén a todos os outros porque se arrisca con xente que seguramente outras editoriais non o farían. Lembrar que é un home, era un home e sigue sendo un home, a Grelo Hermo, que foi o fundador de todos os outros e que levou un labor enorme en toda a Bilbarra, toda Galiza, pero en toda a Bilbarra de que Noia, Moros Noia, e dicir del que é un dos homens esquecidos con moitos que hai na realidade. Moitas grazas, Laura. Gracias a vos. Estamos en momentos de agradecemento, falando un pouco das editoriais pequenas e ese traballo que é fundamental, que sosteñen verdadeiramente a nosa literatura. Tamén falar das librerías pequenas, non? Está hoxe aquí Mitas, que nos acompaña, que a quen lle pedimos que viñera cos libros, que nos ten acompañado noutros, e que a verdade é que nese sentido, non, as librerías son o ecosistema do libro. Creo que xunto coas bibliotecas non se entendería verdadeiramente o libro, a lectura unha cidade como esta, que teñen as súas bibliotecas, andan con 80 ou 90.000 socios e socias, e teñen moito que ver, eu creo que unha cidade culta, lectora, con ese papel que xogan as bibliotecas municipais, pero que xogan as librerías de verdade, non levadas a librerías pequenas, o fronte, pois, algo que poidan vender as grandes superficies. Así que vai ese agradecemento a todos os outros, as librerías, a Mitas e as escritoras. Bueno, levo entón o linear. Este proxecto xurde por unha volta ás raíces, ao sentir da miña orixe, unha homeaxe a toda esa xeración de mulleres que medrou, ás veces sentíndose pouco valorada, e moitas outras menosprezadas, sen elección na maioría das ocasións. Houve unha etapa na miña xuventude na que cría que por ir á escola, por ler moito, por ter acceso a unha cultura, sabía moito máis que as xeracións anteriores ás miñas. Como neta de Labregas, percibía que esta apreciación era reforzada pola sociedade, que transmitía que pouco tiñan que ensinar as persoas que eran catalogadas como analfabetas ou incultas. Así que eu cría que non tiñan moitos coñecementos que ensinarme, e aínda que hoxe me dea vergoña recoñecelo, así foi. Elas non sabían quen era Sócrates, nin Descartes, nin que era o teorema de Pitágoras. E vos estaredes a preguntar, que era un ton o que facía que eu estivera tan apegada a elas? Eu non teño dúbida. A súa maneira de quererme, a súa maneira de facerme saber que a cultura ten moitas maneiras de expresarse, a coherencia no vivir, a sinxeleza das súas formas, a conexión ca natureza e, sobre todo, e ante todo, o gran amor que eu sentía por elas. Como muller que intento ser ecoloxista,
Admiro esa xeración, pois pasaron polo noso mundo, deixando un gran legado humano de sabedoría, de conexión, mas non foi un impacto residual, enfermizo e contaminante. O cal é importantísimo tamén recoñecerlles o feito de tomar conciencia da nosa responsabilidade e de como tratamos o noso planeta. A orixe desta novela pode remontarse ao día que a miña avoa morreu, cando me decatei do enganada que eu estaba. Do moito que aquela pequena muller sabía me ensinara. Uns anos despois de que ela morrera, eu fui un nai, e o meu mundo volveuse un pouco do revés, e pregunteime tantas cousas sobre ela, pero xa non estaba connosco. Xa non me podería decir cales eran as follas que se refregaban despois de que te picaran as ortigas. Xa non podería saber como se sentiu cando se converteu un nai, canto tempo dera a teta, cando era o mellor momento para sementar, cantos tipos de chuvia coñecía, que plantar preto das fiestras para que non picaran os mosquitos, e que facer cas galiñas chocas. A fórmula de sabrón que ela facía xa non está no noso receitario. Nese sentir é onde nace a protagonista da nosa historia, Maruxa, a que hoxe vos presento. Maruxa, unha muller común, como tantas outras, representando a unha xeración. Tentei debuxar unha personaxe cunha trayectoria, cunha bagaxe, ainda que en máis dunha ocasión no transcorrer da lectura poderíamos pensar, eu non o faría así, pero como pode esta muller calar? Eu marcharía, eu. Pero Maruxa non é perfecta. Maruxa actúa nun contexto, cunha mochila, coas súas influencias, as súas frustracións e os seus medos. É unha desas heroínas cotiás que non son un modelo inalcanzable, pero se pasan pola nosa vida, son persoas que nos quedan gravadas no corazón. Así que se tedes preguntas. E entón, se eu son Maruxa, unha muller labrega, muller do ano, muller xa bella, din que das de antes. Así é como comeza, que disfrutedes do libro, de verdade vos convido a aqueles que non o listes aínda a disfrutar del e a valorar, non, todos eses saberes faladas antes, pero falemos de cociña, falemos de medicamentos naturais, falemos de coidados, non? O que pasa é que é certo que vivimos nunha sociedade que a veces coidarnos entre nós é menos importante que gañar cartos, que facer cartos, que dar a maquilar os cartos, e mentras eso sexa así, era Castelao, non? Que decía aquilo, non? Que non podemos comer, non me acordo, bueno, ahora me acabo de quedar a versos de lingua galega, me sacades de aí dun apuro como era de Castelao, sobre que o importante... Non me extraño porque quería decir unha cita e ahora me perdín nela, pero bueno, nesa idea, non? Que os cartos non valen para comer, se serán os coidados, será o amor, será o respeto, serán todos eses saberes que fomos perdendo, que era importante non perder, porque esa diversidade que a veces vemos nos libros, non? E parece que sí, que falamos dunha diversidade, falemos de animais, de plantas, lo que sexa a botánica da fauna, pero que a veces non nos damos conta de todas esas diversidades de saberes que nos trouxeron ata aquí, que fomos perdendo, quizás, pois porque se nos dixo que eran de antes, non? Por tanto, que era do rural, por tanto, non tiñan valor, por tanto, significaban atraso, non? E mentras aquí se nos estaba a decir eso, outro día falábamos, Laura Estabastilla, entón tamén, desa historia, non? De como se nos dixo que ser labregos era un atraso, mentras os países do centro de Europa, ou Alemania, ou Holanda, ou que tal, sabían a importancia, non? De ter unha agricultura e unha gandería forte que hai mellor para calquera país, que é o que se lle chama soberanía alimentaria, non? De ter alimentos para os seus propios cidadáns. Entón, bueno, esta homenaxe a todas as mulleres fortes, valentes e que tanto sabían, e que seguro que ainda temos por aí persoas maiores as que escoitar e as que aprender. Mil grazas, graciñas a vos, non marchedes sin o calendario. Si, por favor. Non, quería, non li un libro, tú por onde vai, non? Pero estaba pensando na miña nai, pensando na tua, penso na miña, non? Que está, que ten 90 anos, ten a súa lucidez, e creo que este, ou máis libros, non?
Pancaba, quero dicir que estaban, ou non sei se seguirá ainda algún máis, para falta algún máis, non? E se penso no papel da miña nai, nos múltiples saberes, que ainda hoxe con 90 anos creo que non están ainda nada caducos, non? E nos seus valores, na súa historia, na súa mochila, como diz, non? Entón eu creo que era un libro necesario e supoño que ainda serán necesarios máis libros sobre o tema, porque realmente non creo que é moi necesario recordar esa parte, non? Da población, non? Que a mí me parece moi importante, o sea, valorando hoxe así na trayectoria. Entonces, nada, pues, gracias por traernos ese cacho de que supoño que será parecido á miña e a outras moitas máis. Porque eu creo que lembrar e valorar, non? O sea, darle todo ese valor. Desde logo, o licor café máis mellor co que fai miña nai, non sabe facer ben, xa non valora a tortilla de patacas, que hai montón de saberes importantísimos. Bueno, un montón de cultura que fomos deixando e que os novos, o incluen, non valoramos como teñamos que valorar, e cando foi tarde, pois dixen. Entón intentas representalas en un libro, pero sempre quedan cousas que xa non están, que é unha pena moi grande. Mitas por ali? Sí, perdón. Non, falta. Eu, por non falar tanto do contido, que estou de acordo, non me... Eu tamén quería poner en valor que para mí sí que foi unha sorpresa tremenda, o ben escrito que está. Eu, de feito, preguntei a Laura se fora ou quixera presentar algún concurso de novelas por entregas, porque realmente acabas un capítulo e queres continuar. É un libro que engancha e que está nunha linguaxe moi asequible para todos os públicos, quero dicir que non é como recomendadora, digamos, do libro. Cando che venden de volta as persoas que o leron, todas din o mesmo, que é fácil de ler, que é moi áxil, que te engancha, que non hai, non se, digamos, non aprofunda en un dos temas tanto como para que te aburra, porque xa no seguinte episodio, digamos, toca outro tema totalmente diferente, que pode ser a guerrilla, que pode ser as relacións sociais, de clase, bueno, hai un montón de cuestións que eu creo que fai un libro moi de ler, máis alá de que che pode interesar máis ou menos a temática, non? E si é certo que foi un libro moi agasallo para as aboas e para as mulleres maiores, como en esa intención de dignificarlas, non? É como, son unha anécdota, pero hai libros ahora de cultivo ecolóxico que cando yo agasallan a persoas maiores, volvenche co libro e dixe, si isto é o que facíamos nós toda a vida, dicindo, que nos bendiches aquí, non? E un pouco este libro fai coas mulleres desa idade como que se sintan identificadas e tamén un pouco dignificadas, non? De algo que a toda agora parece que ninguén quería falar, ou que elas consideraban que non se contaba. Porque era a norma, que tiñan que facer, non se puso en valor e nadie o puso en valor tampouco. Está moi ben isto. Eu, por exemplo, que a miña avoa, cando estuve ingresada, a miña avoa non sabe ler. Entón, a min, unha avoa morreu, a outra non. Eu fuño lendo cada día no hospital, no seu ingreso, unimos moitísimo a ela e díxome, xa vexo que me entendes, entendiches a miña vida. Digo, pois mira, conseguín chegar a miña avoa, que miña avoa foi a segunda muller de Galiza en sacar o carné de camión. Era unha muller que para a época era rompedora, moi forte, de carácter moi rudo, entón como que se tiña un pouco de respeto de máis. Este libro, de feito, achegoume moito a ela noutro ámbito máis afectuoso e cariñoso. Por aí... Sí. É un pouco no que comentaba ela, a forma de narrar, esa forma simple, sen moita floritura que che fai entrar na lectura. Eu creo que o que é importante tamén é que falamos das persoas maiores, por exemplo, non é unha xeración que a min me toque, pero en cambio eu creo que todas e todos nos sentimos reflexados, porque moitas das cosas que pasan no libro, o que falaba da discriminación sexual, a diferencia entre clases,
a burguesía, a clase pobre, un pouco se os homes coidan os fillos, non coidan os fillos, de quen é esa labor. Eu creo que todo eso se pode extrapolar ao día de hoxe. Eu creo que sería un magnífico libro para tratar cos nenos hoxe en día e traballar os valores que se representan menos maiorciños, sí, pero prefiero que desgraciadamente sí que foron voces silenciadas, pero que hai temas que todavía temos aí pendentes. Eu creo que o libro podeisa reflexado totalmente. De feito, na universidade, creo que aquí en Coruña, un grupo de leitores e leitoras, un libro recomendado, cousa non moi habitual dado o profesorado que temos todos para nós, que é un libro que é memoria viva a recobrar, memoria a revivir, pois hoxe é recomendado dende a propia universidade. Todo un brinco, non? Alguna cousa máis? Non digades que eu quería acabar antes, e xa vos cortaba aí. Bueno, é só facer fincapé, ainda que o libro é sinxelo na súa leitura, ten unha estrutura dorsal enorme, non por complicar moito a veces as tramas, os libros son mellores. Eso podía Cortázar, pero era Bueno, se queredes que vos lea un par de anaquiños. encantado. Se nos des ese cachiño da guerrilla, pois, si podes, si queres. Sí, pero se non o traigo localizado. O que cando el volve. Co arrecendo das flores da primavera chegou polo camiño, entre o mainzo, un home alto, moi ben parecido, cunha maleta de coiro. Unha mirada. Eu miraba dende a entrada do curral, mentres preparaba a semente das patacas. Era un día dos que o sol está pataconeiro, non dá ningún raio de máis. Metinme na casa para lavar as mans. E a ser sincera, collín un pouco de medo. Non o coñecía de nada. Petou na porta. Collín unha tixola e escondina tras as costas. Podedes imaginar para que. Abrín. Maruxa, es ti? E son, quen é vostede? Miña pequena, xa non te lembras de mí. Vostede perdoa, pero eu nunca o vi adiante. Botou a rir. Eu son o lobo dos bosques que se alimentaba de codias da broa que lle traía un anxo dos ceos. Vou deixar aí porque senón te moito. Muchísimas grazas. Volvo a repetir. Feliz ano. E grazas a Alexandre de volver a convidar.